convenios colectivos que fomos firmando nestes últimos anos, aí xa temos metido tanto o tema de conciliación, medio ambiente e innovación e a formación para que quede constancia da importancia que lle damos. As medidas que temos van encaminhadas, por un lado, a conseguir que persoas que leven tempo sin traballar que se adentren no mundo laboral, que o empleo feminino siga indo para arriba, o empleo juvenil, incluso persoas de máis de 55 anos. Temos un convenio colectivo onde está integrado todas esas medidas, un premio de natalidade, melloramos un par de días de asuntos propios, un día máis por nacemento de fillo, un día por nacemento de neto. Se tes unha persoa con discapacidade e unha axuda, unha cuantía bruta mensual a maiores, digamos que para rebotar unha mão, se tes que tirar de alguén que che vive na casa. O retorno é que o cliente interno e o cliente externo aválanos e valóranos. O absentismo é moi baixo, o clima laboral é bon, a rotación é pequena, estamos ben posicionados.